Moi bo día a todos e a todas. O Alzheimer é unha doenza terrível para quen a padeza e para o seu entorno máis inmediato. Non afecta as funcións vitais, seguimos respirando, comendo, andando, rindo, pero algo importante de nós xa non nos acompaña, algo que nos di quen somos, a memoria. Se o Alzheimer individual é un drama, o Alzheimer colectivo é unha tragedia. Un país non pode padecer unha amnesia selectiva que borre do seu subconsciente colectivo algún dos episodios máis importantes da súa historia, porque un pobo que é incapaz de recoñecerse no seu pasado nunca será capaz de mirar os ollos o seu futuro. O mellor antídoto contra esta amnesia imposta durante tantos anos a este país non é outra que lembrar, lembrar e lembrar. Porque lembrar é condición necesaria, non suficiente, pero necesaria para non repetir os erros do pasado. Diso trata este acto, de lembrar a Ángel Casal, un home bo e xeneroso que morrería asasinado a mans da barbarie fascista hai hoxe 75 anos. Un 19 de agosto, pero de 1936, aparecería o seu corpo sen vida na Gavia de Cacheiras. Faríao 2 días despois do fusilamento de Bóveda na Caeira e no tempo no que outros tantos veciños e veciñas de Santiago e milleiros de compatriotas sofrerían aldraxe, tortura, presión, exilio e incluso a morte. Casal é un deses homes imprescindíveis na historia dun país, cunha trayectoria exemplar en todos os sentidos, e que primou sempre os intereses colectivos de Galiza sobre os seus persoais. Xunto a súa muller, María Miramontes, tamén militante galeguista, emprendedora e compañeira no sentido máis amplo do termo, foron un exemplo de entrega absoluta por Galiza ata as últimas consecuencias. 75 anos despois da súa morte, o pensamento e a acción de Ángel Casal non só seguen vixentes, senón que son de máxima actualidade. Casal foi un dos incansáveis loitadores en prol do Estatuto de Galiza de 1936, chegando a formar parte da comisión que iría a Madrid o 17 de xullo daquel ano para entregarlle o texto estatutario aprobado en referéndum ao presidente das Cortes. Tratábase dunha das meirandes mostras de dignidade colectiva do pobo galego na súa historia e un paso trascendental que só podería ser truncado polos fusís do exército franquista que se alzaban armas tan só un día despois. Aquel estatuto quedaría soterrado e tapado ca lousa dunha longa noite de pedra, pero as ideas non se poden enterrar e as ansias de liberdade dunha nación non se poden anular por decreto lei nin agochar en ningún caixón de ningunha caste de Tribunal Constitucional. Que moderno foi sempre o discurso do nacionalismo galego. Que pensaría Casal se hoxe, 75 anos despois daquel plebiscito, escoitase o Partido Popular pedir que se recobren competencias autonómicas para o goberno central? Que opinaría se escoitase estes días o señor Rubalcaba demandando agora, como gran novidade, a desaparición das diputacións provinciais por inútis, algo que xa defendía sin ambigüidade algunha o propio Casal e o Partido Galeguista hai máis de 75 anos. Ángel Casal foi o primeiro editor galego moderno, con conciencia expresa de pôr en marcha unha industria cultural e que entendeu a edición como un auténtico método de transformación da sociedade. Foi o gran valedor e promotor do libro galego e, polo tanto, dos primeiros grandes espalladores das ideas do galeguismo e da dignificación da cultura e da lingua galega. Que diría Casal que tanto fixo pola cultura deste país con tan poucos recursos se coñecese a política cultural do actual goberno galego, que non ten problema en enterrar os cartos que fagan falta no Monte Gaiás, aínda que sea para xogar o tenis, mentras ve unha industria cultural galega morrendo por inanición. Que diría do cuidado do noso patrimonio cultural que perde un códice calistino que hai máis de 75 anos xa pasara polas mans do propio Casal e do Seminario de Estudos Galegos para a súa edición e difusión? Que diría Casal da actual política educativa do Partido Popular na Xunta e do seu trilingüismo tricordial e triharmónico, el que, sen ser mestre, impulsou os primeiros sermolos dun ensino en galego? Que pensaría hoxe Casal
que sempre acreditou que Galiza precisaba de medios de expresión propios, que traballou desde a imprenta desta Rúa do Viral para editar a nosa terra desde xuño do 33, ao ver que este país deixaba caer esa cabeceira histórica ante a pasividade cúmplice do goberno galego do Partido Popular. Que diría se soubese que esa cumplicidade foi tamén a inxección letal de Galiza Nación, de Vieiros, de Galicia Hoxe, da Peneira ou de Xornal de Galiza? Que diría ao ver que había máis pluralidade e case tanto galego nos medios hai 75 anos como hoxe? Pois, amigos e amigas, probablemente Ángel Casal non diría nada ante estas preguntas. Non diría porque directamente faría. Poríase de inmediato a traballar. E esa é para min unha das grandes leccións de Casal e do conxunto do Partido Galeguista, que a pesares das dificultades evidentes, con vontade, con altura de miras, con xenerosidade, traballo honesto e perseverancia, todo é posible para o nacionalismo galego e para Galiza. Porque Casal non acreditaba naquele estado das cousas, porque estaba convencido de que se podían cambiar. Por ese motivo foi un home enormemente comprometido co seu partido, co Partido Galeguista, porque era consciente de que ese era o único instrumento real co que contaba Galiza para avanzar no seu autogoberno. Sabía da importancia do traballo na rúa, do traballo cultural, pero tamén de imprescindível presenza activa do nacionalismo nas institucións, o que levaría a ser a él mesmo o primeiro alcalde nacionalista de Santiago. Precisamente por ese compromiso político, por esa defensa inquebrantável das súas conviccións e polo que para os golpistas era imprescindível acabar coa súa vida. Eliminárono físicamente, como a tantos outros, pensando que as balas poden apagar as ideas e afogar a esperanza. Fracasaron, porque nesa gavia de cacheiras non deixaron un morto, deixaron o corpo dun galego inmortal, a semente que permitiu que aquelas mesmas arelas de liberdade sigan hoxe presentes en milleiros de homes e mulleres que colleron o seu relevo. Por ese motivo, toda a lembranza, todo recoñecemento, toda homenaxe que se lle faga hoxe a Ángel Casal non paga nin unha pequena parte da infinita débeda que Santiago e Galiza teñen con el. Quen lle pode ter medo a lembrar só o que é consciente das vergoñas do seu pasado? Hoxe é unha mágoa que o Partido Popular este máis preocupado por devolverlle os honores de Millán Astray ou garantir o dereito da familia Franco a veranear en Meirás que lembrar as vítimas no 75 aniversario do golpe de Estado franquista. Por iso, hoxe estamos nós e aquí, e as humildes flores que hoxe repousarán diante da que foi a túa imprenta de soños serán a mostra de que fracasaron cando tentaron calarte hai 75 anos e fracasan no intento de ocultarte hoxe. Castelao diría del: Casal por Galiza fixo máis que todos nós. Hoxe, 75 anos despois desa afirmación, chega a ser completamente certa. Casal fixo máis por Galiza que todos nós xuntos. Agora Galiza debe facer algo por Casal, non esquecelo e continuar o seu traballo. Moitas grazas.